nesta sala de festas, dona Dana de Touro. A ver que silencio podemos facer entre todos. Porque saben vostedes, queridos amigos, que unha das mellores voces, unha das voces máis importantes da lírica española e nosa e galega, María Uriz. Bueno, hola. Bueno, para min, Chonchita. Chonchita sempre. Sempre Chonchita. Sempre. Bueno, María Uriz, eu presentáballe ahora a todos vostedes. Amparo, boas noites, eh? Hola. Bueno, Amparo es catalana. Un aplauso, por favor. Gallega catalana. Una perfecta combinación. Magnífica pianista. Iba a decir, ¿por qué ella chamaba Chonchita? Hay una historia muy entrañable para Chonchita, para un servidor, para María Uriz, un servidor. Hai unha rúa na cidade da Coruña que unha rúa estreitiña alá cerca do barrio, bueno, pola Praza de España, a Tocha, a rúa estreitiña que se chama Cartuchos, vulgarmente. Sabes por que se chaman Cartuchos? Porque hai moitos anos ali houbo un convento de monxes cartujos. E por derivar cartuchos, sempre cartuchos. Sempre se aprende algunha cosa. Sempre aprendemos algo. Bueno, Varela Silvari, que tamén lle chaman. Bueno, ao que íbamos. Naquela rúa, no número 25, no piso terceiro, un servidor vivía ali. En aquela mesma rúa, no número 32, no terceiro frente piso, por frente, vivía Chonchita. Chonchita. E eu miraba pola ventana, cos meus monecos, e vía a Chonchita empezar a cantar, o piano, a sonar. A tocar o piano, entonces non cantaba ainda. Ali empezou unha das grandes voces, insisto, que hai en España, non en Galicia nada máis, sino que en toda España, unha das grandes voces, que cantou, por exemplo, entre outros, con quen, Chonchita? Non lle crean, non lle sí, crean, é que me quere ben. Bueno, vale, eu non dixen nada, entón, quero lle ben, claro que sí, a María Uriz, pero dinos nomes, pues, os nomes por exemplo, por lírica, se escoiten. Todos os nomes importantes da lírica mundial, Plácido Domingo, Kraus, Monserrat Caballé, Carreras, Aragall, un montón de xente. E esta noite vai cantar o Candil comigo, vamos, aparte de... O Candil? O digo a Rianxeira. Ah, bueno. Aparte de cantar con Plácido Domingo, con Kraus, claro, con Caballé... Claro, con ti, pues, para mí eres máis importante que él, ¿ves? Es el máis amigo. ¿Ves? Bueno, cariño, claro que sí, move montañas. María Uriz, estamos encantados de que esta noite nos acompañes. Eu tamén. Oye, unha muller que, ainda que vive en Cataluña dende hai 20 anos, nunca esquece a súa terra, claro. Nunca. Eu teño a miña casa aquí e sempre estou aquí con vos, con vosco, con todos vosotros. Bueno, e por que non cantamos, ou non cantas, perdón, algo daqui, algo da claro, tua terra? Pode ser, verdad? Unha muiñada que, ademais, se alguén quere bailar, que baile. Bueno, pois pues nada, encantados, aquí está. A encantadora e esa magnífica voz, acompañado polo piano, por Amparo, María Uriz, muiñada de do mestre Dil. Do mestre Dil e letra de Leandro Carré. De Leandro Carré. Gracias. Pois, pues, ala, subimos un pouco o micrófono, que teña máis retorno, me di María, por favor. Aí está. Cando queira, maestras. Eu fun a muiño con saco de miguillo, volte para casa, cheguei sen sustillo, perdín o sustillo, non sei que sentín, dis que foi o trasno que se riu de mí. Non había voltar.
María Uriz, en directo, no lugar da Televisión de Galicia. Todo un luxo, toda unha honra recibir a visita e a voz desta gran dama da lírica española. Moi ben, contentos e felices, como canta esta muller. Espectacular, verdad que sí? Divino. Que tal están?